Imos facer parada en Coirós, onde xa estivemos antes, porque ali Padín, nunha pequena parroquia, están atemorizados pola presencia duns cans soltos dunha destas razas potencialmente perigosas, non? Sí, así é. Aquí en Santa María de Ois os veciños están atemorizados porque xa non poden sair a camiñar, non poden levar os rapaces ao cole, nin pasear pola parroquia. Por eso nos hoxe quixemos vir a falar con Maribel. Moi bo día, Maribel. Bo día. Como estás? Bueno, bastante preocupada porque con medo a salir fora daqui da finca. A ti biches algunha vez esos 3 cans de raza potencialmente perigosa? Sí, a verdad, por desgracia, un día dironme un susto, a semana pasada concretamente, porque eu viña co meu canciño, estaba xa dentro da finca, agarrei e non escapei correndo, porque un deles viña xa a 100, detrás os outros dous, metémonos dentro da casa, pero os cas chegaron á mesma porta. Viñeron a petarche a porta da casa? Casi, a petar a porta non que non petaron, pero acercáronse á porta da casa. E como a ti, testimonios de veciños, non? Sí, de feito a veciña do lado que viña co neno de pasear e máis ca nai, levaron un susto de carais, porque viñan co neno e os cas iban pola pista arriba. E claro, como apartas? Como apartas deles? Porque se botan a un. En ese caso, a veciña que fixo? A veciña pois chamou a Guardia Civil, escapou deles como puido, saleu o pai a socorrela por culpa do neno. Chamaron a Guardia Civil e veu a Guardia Civil como outras moitas veces. Porque son testemunhos constantes de veciños que están atemorizados. Sí. É que é de dar sustos aos veciños, é dicir, de levar apretos de carais por culpa dos cas. Canto tempo levades así? Pois mira, hubo unha temporada aí a últimos de verano, despois, bueno, avisou na Guardia Civil e demais e parou. Pero agora volven outra vez a andar por aí. Entón é algo que é constante, non? Dicíanos un veciño que prefería non sair en cámara. Non se sabe cando, é dicir, non sabes cando che poden aparecer. Entonces, claro, sales con medo a pasear, xa non sales. Dende logo, mira, e estes cans teñen dono? Sí, teñen dono, que non sabemos se os cans se lle escapan ou se lles abren, para que sallan. Eso é o que non sabemos. Pois Maribel, moitísimas grazas por atendernos. Un veciño tamén que prefería non sair en cámara, contanos que os cans se meteron dentro da súa casa e atemorizaron incluso a súa nai maior. Un testimonio, compañeiros, que están a ver que viven todos os veciños daqui de Coirós.